Vale, xente, nos trasladamos 6, 7, 8 de setembro, 6, 7, 8 de setembro a Burela porque ten lugar o Oso do Mar, o Festival Oso do Mar, 10º aniversario do festival, con este pedazo de cartel, con este pedazo de horarios e con todas estas cousas que van facer de que isto sexa unha experiencia brutal. Xa vos falei do festival, xa analizamos un pouco o cartel, isto vai ser moi rápido, non me vou a poñer a falar de todos os grupos, simplemente o que quero é, bueno, que teñades en mente os horarios, que teñades en mente que os abonos están á venta e que teñades en mente tamén, xente, que hai tamén sorteo, hai un sorteíño de tres bonos dobles, que vos vou poñer por aquí, o enlace ao Instagram, tres bonos dobles, que, joder, mm, con este cartel, xente, pois mira, se non podes pagalos, non queredes, participar no sorteo porque vai merecer a pena. É que mirade, o Venres 6, xente, tedes que acudir desde primeira hora porque vai haber presentación do libro Galicia, Musicalidade con Noel Turbulencias. Non vos digo nada e vos digo todo, non vos digo nada e vos digo todo, porque digamos que eh, debe ser o primeiro festival onde non van fillas de Casandra. Pois sí, sí, sí. Posiblemente sexa, pero están de Rapans. Non están fillas de Casandra, pero están de Rapans. E están tan xugueiras. Compensamos un por outro. Non están fillas, pero están de Rapans e tan xugueiras. Lo comido polo servido. Lo comido polo servido. 5:30, xente, vai a ter a presentación do libro Galicia Musicalidade de Noel Turbulencias. Non podo dicir nada, pero acudide á presentación. Vale, o sea, acudide á presentación. Ide ás 5:30 a Moncloa, ali na zona do puerto de Burela. Ide a Moncloa porque vai estar moi guapa a presentación. E despois, 6:30 da tarde, grabación en directo de o mellor podcast que hai aquí en Galicia, e desa burra nadie me vai baixar, que é o Fallado Podcast, que as rapazas do Fallado van a gravar ali un programa, a buen seguro que vai a ser aquelo tremendísimo. Despois vedes os horarios, xa as presentacións e o Fallado é gratuito, se pode acceder sin neceser o abono, xa podedes acudir ali a Burela a velo, non tes por que pagar por eso, eso é de gratis. Pero depois o venres temos este cartel que empeza Jordana B ás 8:30, brutalísima Jordana B. Xente, acudide ás 8:30. O sea, ás 8:30 é unha hora moi boa para chegar ao festival, entrar xa e empezar a disfrutar da música porque o que montan estas rapazas é moi loco. Despois talento local. Dos escenarios este ano, escenario Vibramau e escenario Burela Bonita. No escenario Burela Bonita vai estar Basquiat, talento local. Temos conversa con el publicada aquí na Canle. 10 menos cuarto, Mondra. 12 menos 20, Jouners, que é unha rapaza que venden de Madrid. Así un rollito intimista, guitarrero guapo. Esto vai a ser locura porque ás 11:25 vaise vivir o concerto Grande Amore e Amigos. Un concerto único e exclusivo do Oso do Mar, un concerto feito por e para o 10º aniversario do Oso do Mar, no cal Grande Amore vai a cantar con amigos, se vai a ver versión, se vai a ver cousas que non se van a ver en ningún outro lado. O sea que Perris, igual salen fillas de Casandra. O sea, igual non está no cartel, pero igual salen fillas de Casandra a cantar con Grande Amore. É un crossover que creo que nadie o visualizamos, pero se pode dar. Co cal, Perris, falamos despois do festival, non vai a ser. Falamos despois do festival. E joder, mirade porque vai a ser longuiño, o concerto ten pinta de que vai a ser loco, porque, joder, 11:25 Grande Amore, e o seguinte, 1:25 para futuro alcalde. Co cal, oye, pinta guapo. E despois, de Rapans, locura, e pechando as 3, Rapariga DJ. Que tamén teño ganas de ver as sesións de Rapariga DJ. Di Perris, no Festival Sin Fillas de Casandra, que lo pongan en el BOE como obligatorio. Despois, atención, porque
O sábado 7 hai moita música. Tedes Sesión Vermú con Batuco Tabanca e a banda crioula, talento local, Burela en estado puro, cousas loquísimas, moi guapo o que montan, o ano pasado moi chulo. E despois Travis Bertz, que estivo aquí na Coruña. Isto é flipante porque Travis Bertz, non sei se coñecedes o proxecto de Travis Bertz, desta rapaza, creo que de Madrid, creo que de Madrid, non o sei, non estou seguro, que estivo no noroeste, aquí na Coruña, actuando un mércores ás 2 do mediodía e encheu a Plaza de Azcárraga, que había centos de personas, non eran 4 pela 4, non unha plaza para 4 personas, había moita xente ás 2 do mediodía dun día laborable. Para sesión vermú pode estar moi guai. E despois, nas tardes de peixe, con Luis Fercán, Grileiras e Las Petunias. As 6, 7 menos cuarto, 7 e cuarto. Directos dende o barco. A ver se este ano se poden facer dende o barco, porque está guai. E despois a noite, que a noite do sábado é locura. Porque empezan ás 9 da noite, atención, porque está en Xugueiras abrindo o festival ás 9 da noite, sendo as teloneras dos verdadeiros cabezas de cartel deste sábado, que son Capital Boscov, que estarán actuando ás 10:30. Di Perris, eu vin a Travis Bertz a semana pasada en Azcárraga e sorprendeume para ben, moita calidade no trompetista batería. E iso que eu teño alma de punk. Ves, a min jodeume, tío. A min jodeume porque quería ir, pero estaba traballando e non podía. Non puiden ir cando estivo no Garufa, non puiden ir agora e vamos, espero que non me pase nada e poida estar no Osa do Mar. Porque teño moitas ganas. Creo que un directo moi creo que un directo moi guai. É o que me dixeron, que se acompaña dunha banda moi chula. E xa ela ten unha voz, é unha proxección vocal e escénica que en vídeos me parece moi interesante. E sí, é que no Garufa agotaran todo. No Garufa agotaran e non, cando quixen pillar xa non había. E non houve maneira de conseguir en reventa nin hostias. Foi jodido, foi moi moi jodido. Vale, pues vos dicía eso. 10:30 Capital Boscov. Despois, 11:30 Iván Ferreiro. O sea, eu vou a miña cabeza vai explotar porque vou a gozalo con Capital Boscov e despois me poñen a Iván Ferreiro. Estos cabrones me quieren matar. 11:30 Iván Ferreiro. A 1 Medio Quiñón. 1:30 Calavento. Non os puiden ir a ver a Capitol cando estiveron. Son 2 únicamente e o seu último disco sona moi guai. E igual que vos dicía do día anterior que había que ver a Jordana B sí ou sí, aquí creo que Calavento é destas bandas que veñen e que hai que ver. E ollo, porque lembremos, porque isto non sei se o sabedes o que estades hoxe aquí, pero o Oso do Mar é un festival polo cal pasaron artistas que despois o petaron a un nivel impresionante. O sea, aí estivo Zetangana antes de petalo, de Rapans antes de petalo, estivo Niña Polaca, o sea, hubo cousas aí moi moi guapas, que esta xente ten ollo. O sea, todos os nomes, porque o Oso do Mar, se algo ten, é que se nota que é un festival feito por xente que ama a música. É un festival feito por xente que ama a música e se nota nos nomes que hai. Se nota moitísimo. Se nota na forma na que están e mola mucho. Mola mucho. E despois o peche de festival con Grande Oso, os meus queridos e adorados Iago e Daniel, que van a facer o peche. Creo que tamén vai ser algo especial, ou espero que sexa algo especial, e van facer un peche moi loco, de festival. E ollo, porque venres esto, sábado, e atención o domingo 8, porque temos o ano pasado foi novedade, a primeira vez que o fixeron, e que se chama Cantiños, que son grupos e nenos pequenos facendo música. E me pareceu unha cousa moi interesante porque dá esa oportunidade a nenos de ali
a estar presentes no festival do seu povo, das música para todos os públicos o domingo e é de 12 a 3. É un peche moi interesante. Isto mola moito porque, joder, das que grupos, por exemplo, Blues Skeleton, que estiveron o ano pasado, flipei co nivel musical dos rapaces de Blues Skeleton. Flipei co nivel musical. E moi chulo, mola moito. Mola moito. Isto é o que vos dicía, non? Porque se nota que esta xente ama a música e valora o seu povo porque lles dá. Aparte que presencia local de xente de Burela no cartel, pero é o domingo para os nenos do povo, para que a xente daqui poida tocar e que todo o público poida disfrutar deso. E me parece unha iniciativa moi interesante. Os abonos están á venta, aparte do sorteo, os abonos están á venta a, a un precio agora mismo de 50 euros o bono de adulto. 50 euros, que non me parece mal, polo cartel que é. O sea, 50 pavos, creo que é un precio moi asumible para o que teñen. Creo que dentro dos precios que hai están guai. E lembremos, é un festival organizado por unha asociación sin ánimo de lucro, non se levan nada, os cartos todos son para o festival e para organizar futuras edicións. O sea que, oye, creo que é un plan bastante interesante o que hai aquí en Burela, O sea, creo que podemos empezar setembro cun festival ben chulo. Así que xente, anotad aí, 6, 7 e 8 de setembro, Oso do Mar, 10º aniversario. Eu estarei por ali. O sea, que raro, non, que eu este nun festival. O sea, que raro. Mirade. O sea, non, que raro que eu este nun festival. Que raro, non, eu non estou en festivales nunca. Son deses que non se quitas pulseiras. Lo siento, son deses de que sempre levo as pulseriñas postas. Lo siento. Pero ali vou estar. Así que, xente, espero vervos no Oso do Mar.